logo é cando tes a opción de que te conte a historia dali, que te profundice e logo xa de levarlos ao teu terreno, me veñen seguir nesa entrevista. Porque entendo que faz esa entrevista porque buscas algo concretamente, ou varias cousas. Unha carta previa a eso. A carta previa sería aproveitando o asociacionismo da terceira idade ou asociación de vecinos, unha asociación de vecinos dunha para outros, non? Por inverno, que cando se fan estes obradoiros de terceira idade, todas estas cousas, isto nos concellos é cada vez máis común, non? Entón, aproveitamos que hai unha asociación de persoas maiores para, primeiro, xuntarnos, explicar o que queremos facer. O mellor, recoller unha ficha con datos de cada quen para ver unha ficha moi simple, non? A súa familia, en que ámbitos se meten? Ámbitos profesionais, emigraron, non hai por que centralo só na emigración. E a partir de aí xa temos unha pequena base de datos de a onde podemos ir, claro, o que ti propós, a onde podemos ir despois, un a un, para según que temas. Vale? Pero, cando faz esa reunión, se é que a faz, claro, en Salceda, por exemplo, fixemos. Funcionou daquela maneira. Ao final funcionou, pois 3 ou 4 que Marcos xa tiña de man. Porque, claro, que traballo logo no campo moitas veces aí non dá. É dicir, o primeiro que te van a decir nunha reunión dese tipo, vamos, é dicir, nunca fixen tampouco, é dicir, pero o que vin, non cando faz ese tipo de reunión, sino cando tú presentas algo así, porque tes vistas xa de onde queres ir, sabes, e queres que estés a sentar aí para que miren o que para tú ir logo xa, son moi reticentes sempre, porque o primeiro que te din que non saben, fundamental. Entón xa, primeiro, cando tú tes que saber algo deles xa, para que eles se den conta de que sí que saben. Primeiro tes que subir a autoestima, é unha parte importante, depende, pero normalmente mulleres, tes que subir a autoestima. Pero, de feito, hai moitas mulleres de, como chamo eu, autoestima baixa, non? Que logo son fantásticas, pero que vas por un tema e te describen 80.000, son extraordinarias, es decir, realmente todo que non, bueno, casi todo que non parece, son as que te dan as cartas, moitas veces, son as que te quitan ese grado de intimidade, porque non deixan de ser unha intimidade para elas, as fotos, as que saben situar perfectamente cada persona son as mulleres, podes xuntar un matrimonio que sella a que teñen que ir a buscar sempre. As que reconstruyen un árbol xenealóxico para atrás son elas. E na que son que son matrimonio, ao final, falar ela, porque é capaz. Elas son as gardanas de conservar esa familia da memoria, eles se dedican evidentemente a outros ámbitos e moitas veces en relación irmás e sobre todo ca nai, a filla que queda na casa, a que mantén a relación ca nai, esa que te vai contar todo, te pode chegar hasta mediados do século XIX, datos xenealóxicos. Outra cousa se hai un corte, se unha Claro. Aí oi con iso, pero se non é tal cual, Natalia vos lo acaba de contar. Eu só atopei unha excepción, un tipo que tiña unha memoria fantástica, esa memoria miúda de quen era quen, que o tipo é que coñecía a todos os da parroquia. Entón, unha vez dixo, vamos a ver, usted, como sabe tanto de tanta xente? É que foi un carteiro. Pero que son os mellores, sí. Son os mellores, porque aparte se acordan, porque cando tú eres carteiro, cando veñen os reembolsos, te dan propina. De feito, os carteiros, hai carteiros, eso podía ser, normalmente eran homes, que cando xa tiñan fillos maiores, non o facían eles, os fillos. Entón, estes son fantásticos, eses fillos. Eu me din conta que non me interesante o carteiro, senón os fillos. Por que? Porque son as que fan de verdade o traballo. É dicir, o carteiro pon na mesa os montóns. Claro, o primeiro que fan os fillos, primeiro que sabe, os emigrantes, os que te mandan a remesa, son os primeiros que se llevan para que nada, unha reserva de propina. Entón, son exactamente os que te poden contar. Aparte, como son mozos, a veces nenos, entran na casa moi facilmente. E cando tú eres un neno, es capaz de reconstruir, de recrear exactamente o espacio físico onde estuveses. Pode que adornen un pouco, porque cando todo te parece máis grande, pero cando consigues unha persona de 70 anos, 80, que é capaz de reconstruir ese espacio, realmente, bueno, con iso me di conta que o carteiro non é importante, senón os fillos, os que realmente, sí. Con esta imaxe, eu, con este último, o único que pretendía era insistirvos nese xogo que hai que facer entre a documentación e a persoa que se entrega, que te acaba de dicir, que é o que sabe, vale? É que hai que darlle, como non sei se máis ou menos importancia unha cousa que outra, pero sí a todo, vale?
porque a persoa que che conta, que te informa, é a que na medida en que ti vayas analizando esas fontes podes volver e podes completar, podes... No son temos un informante magnífico, é un señor de casi 90 anos, traballou no Concello e tal, ten unha memoria magnífica. E el di que o estonamos, estonar no galego do son é sacarlle a cáscara unha laranxa, non? E realmente que é o que facemos, porque está ali con nós e preguntámoslle, estamos sempre con Roberto, o sea, a fonte máis prezada do Museo Marea é con diferencia Roberto. Bueno, falábamos antes, cando empecé, desta ocasión perdida, non? E claro, entre, se alguén de vos botou unha mirada ao libro, entre o que sai naquele libro e a realidade desta familia, a parte que nas cartas non aparecía, non? E que é o que logo me contou Isabel, ora entendo. Claro, ora entendo por que González Añel emigra, porque sempre ten saudade, o que estaba detrás era a cultura migratoria da súa familia. E quen o apoia en Montevideo é a familia da muller, de novo Elizabeth Bosch, e as redes femeninas que son as que funcionan, vale? Bueno, e agora sí, agora por fin si que vos ensino os borlazos dos que xa vos falei. O Petrucio, o que está na casa, escribe e conserva a correspondencia do seu fillo, sobre todo do fillo que lle responde, Caetano, vale? Non é casualidade que esta foto faga nunha feira, porque parte do dinheiro que ganaban investían no trato do gando. Sería unha das remesas. Este é o fillo que tivo coa criada, que estuvo de caseiro na casa, que, bueno, este señor coñecino xa sendo vello, que para mí era Francisco Borlajo, pero apelidábase Diego. Vale? Eso logo tardaron en entender. E de novo, pues, cando vedes maquinaria agrícola, pero, insisto, se isto pasamos nos anos 60, a motorización, a tractorización, aí volve a haber dinheiro de migración. En Ribadavia, no Museo Etnolóxico do Ribeiro, fixéramos algúns traballos precisamente sobre eso, sobre a mecanización dos anos 60. Un dos vendedores de maquinaria agrícola contábanos, mira, de aquí en agosto non pechaba, porque en agosto viñamos emigrantes e todos compraban motocultores. Compraban un motocultor, un maquinillo en agosto e en setembro iban así. Pero compraban, vale, dinheiro de migración. Bueno, hai remesas. Claro, hai unha remesa que é moi visible. As casas, a arquitectura indiana. Claro, o seguinte é o que Natalia ten feito un camino, que é petar na porta e mire desto que. O sea que a casa é evidente pola arquitectura que se fixo e non hai unha arquitectura indiana, moitos estilos, en unhas zonas e tal, vale? A entrada de Noia, cando viño isto preguntei, emigración, onde a Palmera é un indicador, pero na propia Noia hai outra casa, claro, isto remítete un pouco ao Caribe, ou a Galicia Mariñeiro ao Caribe tamén, emigración, cartas non había, fotos tampouco, a memoria moi pouco, bueno, repetei, Noia, perdón, Caldas de Reis, claro, aquí estamos ante un emigrante que ademais investiu no Concello, en obras públicas e tal. E isto, que isto é outra cousa, isto parece moderno, realmente era moderno. Pero, tamén hai os tornados de emigración que queren salientar o que teñen de moderno. E non construen en pedra, construen hormigón. E hai no norte, en Ribadeo, en toda esa zona, e hai no tamén en Caldas de Reis. Vale, entón, aquí hai que vender o éxito. Vale, de vender o éxito era ser moderno. Unha cousa, un tópico que vos vai aparecer, vamos funcionar mentras falo. Vai vos aparecer moito cando traballedes con memoria oral. Bueno, isto que vos dou son a listaxe de epistolarios que están disponibles no arquivo de Migración Galega, vale, e no arquivo da imaxe en Salceda. Seguramente en Salceda hai máis, porque eu colaborei con eles nun proxecto entre 2013 e 2015, pero supoño que dende aquela que seguiron. Consultade a página web do AMIS, porque vedes que hai moito material, que alguén é por ali, ou tal, e non sei se chegarán ou se non chegan, vou para lá e vou máis. E logo, plantexadevos, se alguén lle interesan estes temas,
plantexado por facer algo comparando proxectos migratorios de poloneses, italianos, irlandeses, asturianos e galegos, porque en sí sería novo. En o Museo do Pobo en Asturias hai moitos epistolarios, todo o mundo ten, falta de sobre unha illa. Entón, claro, pensando eso, en teses rápidas, e logo, isto xa casi non volou, porque era para facer outra actividade, pero bueno, nada, en todo caso, dentro do rápido. Bueno, se vos gusta o turismo rural, algunhas casas de turismo rural, eu pasoume na Costa da Morte fai pouco, cheguei e en media hora que estuve sentado co señor da casa, contoume a emigración galega contemporánea pero na súa familia. O sea, a xente desa casa emigraran sucesivamente a diferentes destinos americanos e logo nos anos 50 liquidan o patrimonio pero a quen lle venden, a un que volve de Venezuela. O cal dixo, que aquí, nesta casa, claro, o problema non se conservaban as cartas, non, pero a casa en sí e a historia da casa era a historia de migración galega, na época contemporánea. Remesas colectivas, tal, documentación, vale, aquí sociedades microterritoriais, esas sociedades que fomos vendo, co caso donde vos sodes, que é o importante, o libro de socios, logo os libros copiadores de cartas, as actas das sesións son un aburrimento, hai que mirarlas se traballades con esa documentación, pero é moi aburrido. Se estivestedes en algún tipo de asamblea ou de reunión ou que sea, entre o que se decide e o que queda na acta hai moita diferencia. Entón, é igual que as actas municipais dos plenos, das sesións plenarias, son moi aburridas, escapade disso. Agora, o que realmente dá xogo é a correspondencia entre a sociedade de emigrantes alá e a sociedade agraria acá ou a comisión de xente de confianza de Pica. Aí é onde ves os obxectivos desa asociación en que queren investir e os conflictos que hai. Os conflictos que hai entre os veciños de San Sadurniño, en San Sadurniño, Montevideo e Bos Aires, ou os de Cordeiro. A ver, en que investimos? Escolas, vale, onde pomos a escola? Claro, todo o mundo quería máis cerca. E o seguinte é facer pontes pequenas, pero fundamentais para que os nenos de inverno poidan ir á escola. Claro, fixámonos moito, e é normal, nas remesas máis visibles, as escolas, as grandes obras, pero a veces un lavadoiro, para que as mulleres non tuveran que lavar no río, nestas pedras inclinadas, facerlle un lavadoiro, eso era moi útil para unha parroquia. Ou facer un pozo, a casa esta rural, como dicía antes, o primeiro dinheiro que envían é facer un pozo de pedra, que xo ensinan, claro, tuveron que cavar na pedra, un pozo fondo, e ao lado un lavadoiro, para que as mulleres da casa non tuveran que ir lavar o río. Claro, son remesas pouco aparentes, pouco vistosas, pero que melloraban moito as condicións de vida das mulleres desa familia. Meu pai casa con miña nai no ano 67, e o primeiro que lle fai é un lavadoiro, que ainda se conserva na cima da aldea. E para qué? Porque miña nai de nena casi afogou lavando no lavadoiro da aldea. Pois unha cativa pequena, a roupa pesaba moito, e casi se foi o charco, non? O estanque. Claro, o seguinte, a menos por foi unha lavadora. Claro, esas remesas que non estamos falando da Praza de Abastos de Caldas de Reis, nin da Escola de Cordeiro, pero esas pequenas remesas individuais, neste caso, melloran as condicións de vida da xente. Claro, iso é importante, e o sabendo e o documentando é ver que pegada, que influencia tiña. Claro, seguimos con remesas colectivas fundamentais, vale, pero ao lado disto hai que ver así. A mecanización, o sea, outra vez. Cando volvemos a falar de malladoras, estos son máquinas que, bueno, que estaban, que se conservan ainda nas aldeas do monte en Porto do Son é un concello mariñeiro, pero hai unha zona que queda entre, bueno, nas estribacións da Serra do Barbanza, está no interior, era terra pobre, non podían sementar millo, sementaron trigo e centeno, e mecanizaron. Claro, o problema é que eu, cando atopei isto, eu alucinaba, porque isto non é da Julia. Ata, bueno, marei a Tito, e Tito, mira, tienes perfecto que é. E claro, Tito deu unha clave, un
discípulo vosso está facendo a tese sobre a mecanización dos 40. Claro, isto é como os mecánicos de Cuba nos 60 ou 70. Acabo. Que fixeron? Refixeron malladoras con pezas que tiñan nos anos da autarquía, cando non hai repostos, pois o imprescindible era o motor e o cilindro. Bueno, unha destas casas eu cheguei, a señora autorizoume a ir mirar, era o primeiro que tiña a cabeza por dentro para facerlle fotos, e logo subínme a ver o ergonómica que era a máquina, né? Supoño que vos non participaste desde ninguna malla, eu sei a desto que che marca. E nesto eu estaba ali, pois, como funcionaría a máquina? Claro, eu traballei coas campebas, como está xa non. E oio detrás que unha voz que di que ben o estás pasando. O dono da máquina, cai, disculpen, non te preocupes, sí. Claro, son máquinas moi sinxelas. Claro, isto é como o Volkswagen medio, pero funcionaron ata os anos 60, ata os 70. Hai un cambio xeracional, vale? Chega un momento en que veñen as campebas con tractores e aí tamén se xubila unha bella xeración de malladores. Esta foto é dos anos 20. Estos fixeron estas máquinas, vale? Claro, quen son estos? É unha familia de ferreiros do son que eran listísimos porque facían malladoras. A ver, emigraron a Estados Unidos nos anos 20 e traballaron na fábrica de armas na Coruña, o sea, fixeron fusibles. Claro, estes tipos, cando acaba a guerra, volven ao son, e para alguén que tiña ese coñecemento, armar esta maquinita, era simple, non? Entón, claro, todo isto que hai que ver. A historia destas máquinas comeza aquí, con esta foto que me trae unha alumna de 7 ou 8 anos. Claro, o problema é que daquela eu non lle fixen moito caso a foto ata que logo para o museo reparamos nela e claro, isto non é unha juria, pois isto era outra cousa e empezamos a tirar do fío. É normal que esta moza ainda vive, é a aboa de Judith, e entón a señora foi encamiñando ata que acabamos dando coas outras máquinas. Como era aquilo de eu teño un soño, non? Eu teño un soño que seguramente nunca vexo cumplido, pero que sería que no son, porque as máquinas son ali, que se fixeron un ecomuseo, un espazo deste tipo, non? Para pôr en valor, para devolverle á sociedade, neste caso unha sociedade local, a memoria do turismo. Claro, iso que se está facendo moitos concellos, non? Domiños, Sociedade de Caselas, de patrimonializar e devolverlle á sociedade galega a memoria do que fomos, porque iso contribúe á nosa identidade. Bueno, antes falábamos do embotellado, Tres Ríos, vale, isto foi a primeira vez que en Galicia se embotella viño para mandalo a América, porque senón non resistía a viaxe, non? Apicábase. Outros sectores modernos, innovadores, o negocio das augas medicinais, que foi un gran negocio asociado aos balnearios, parte do mercado estaba en América. Vale? Quen son os emprendedores, os empresarios que invisten en balnearios en embotellar auga, os retornados de migración? García Barbón e outros, o sea, xente que fai cargos en América, volven e invisten en industria. Vale? Aquí tamén, en función do diñeiro que trouxeran, o mercado no que se integraban era un mercado local, gandería e pouco máis, ou un mercado xa urbano, pensado en Vigo, García Barbón non se queda en Verín. É o que ten o balneario de Cabreiro Acta, estableces en Vigo, negocios en Vigo. Este señor sae de Porto do Son, emigra a Argentina, volve e establece unha línea de autobuses e unha cafetería en Noia. Claro, Noia ofrece máis posibilidades. Vale? Bueno, é un dos temas que temos moito por investigar ainda. As remesas de emigración na modernización económica de Galicia. E non hai por que quedarse nos anos 30, anos 70, 80, detrás de Coren e do éxito de Coren hai moito dinheiro de Venezuela. E hai moito cooperativista que entra cos cartos que trae de Venezuela. Vale? E no sector inmobiliario nin vos conto. Se tendes, eu nunha ocasión fixen a proba de preguntarlle a un primo meu que se movía na construcción mourense, os que poñen o diñeiro para construir unha obra son os promotores, o seu capitalista. Bueno, e xa ves, Toni, dime promotores que coñezas en Ourense
que foran retornados de migración. Bueno, Venezuela, México, Panamá. Claro, todo eso está por estudiar. O sector hidroeléctrico. Claro, boa parte das remesas que os emigrantes depositaban en bancos galegos, ao final financiaron a expansión hidroeléctrica de Galicia nos anos 20 e 30. E suxerencias para a emigración a Europa. A EMIC, aparte destas cousiñas que vos fui ensinando, vale? A revista EMIC, que temos contidos na rede, por suposto, Arenal, a revista Arenal de Estudio de Xénero ten moitas cousas, e por aí está todo por facer, o casi todo. Vale? Emigración nos anos 50, 60, 70, e iso toca vos a vos porque os outros ximos vellos. Vale? Unha cousa, hai tamén unha tese fácil e bonita por facer, que é comparar os libros de emigrantes. A mediados dos anos 20 cambia a lei, entón establecese que hai que documentar mellor a emigración. Foto, digamos que a prehistoria do DNI, foto do emigrante e recoller moi ben os datos. Vale? Tanto nos portos de saída como a nivel municipal. Co cal, os concellos empezan a levar uns libros de emigración, coa foto dos que emigran. Vale? De momento, apareceron poucos. Un dos primeiros que apareceu é en Dumbría, no pequeno concello de Dumbría. Teresa García fixo un estudio magnífico sobre ele. Teresa é unha maga que non teña ainda rematada a súa tese, é técnico no arquivo de emigración, é unha persoa encantadora que aparte do seu traballo está disponible na rede, pero podemos orientar, pero hai máis libros de emigración, libros de emigrantes, vale? En Ribeira hai un. En Ribeira ten un arquivo moi bo e era un porto comercial e tamén de saída de emigrantes para Vigo, para reembarcar. É unha das zonas que merecería un estudio monográfico. Logo iso, comparar uns cuantos libros para ver perfiles de a onde están emigrando nos anos 20, os de Ribeira, os de Dumbría, 3 ou 4 casos máis, que perfil teñen e a onde están emigrando. E, bueno, creo que con isto, pola miña banda, xa me pasei, non farei o seguinte, pero casi, preguntas, dúbidas, dificultades. Nunha desas fichas vai vos o meu correo electrónico, calquer cousa que vos interese, pero animado-vos a traballar sobre isto, porque é un tema bonito, non? Natalia, é un tema bonito. Digo, o que o trato coa xente, recuperar toda esa documentación. Eu gustame máis esa parte que logo a de sentarme a pensar coa fonte a de elaborar o libro. Eu disfrutei moito máis con Marcos en Salceda, pateando Salceda e tal, que logo facer o tocho de libro que vai ser agora. Claro, depende de que che guste. O problema moitas veces que vende cando tes ese montón de cousas, fixeches ese traballo de campo, que faz con eso? É dicir, porque ese lado que ten que ver con... Porque claro, tú logo ao final, es decir, conclues e tes un montón de cousas, tes diferentes campos que están comunicados, ás veces, outras veces, con unha volta acaban comunicarse, está todo interrelacionado. E o sentido que ten eso é, no fondo, o que un sentido lle dá porque... Claro, é que é todo moi... Claro, que como en calquera traballo, pero isto vos xa sabedes, vos ahora mesmo tendes o proxecto de tese ou o proxecto de TFM. O sea, tes un tema e uns objetivos. Si isto pasamos a un concepto, vale, sobre que temas quero recuperar. Quero pôr en valor a memoria social de unha época, unha profesión, ou que sea. Pois eu penso que claro, vale. E en función diso, logo, o que ti te encontra. Hombre, xa que toquei este tema, esta señora me conta desto, tamén o vou oferta. E quedan aí. E aí ven o traballo de catalogación e organización desos fondos, non? Pero que teño que ter claro que quero facer con isto. Marcos tiña moi claro que quería facer un roteiro de migración, no seu concepto. Unha página web con recursos
Salteima, ensino pola... Vamos a ver, aquí. Unha páxina onde está disponible toda esa memoria de Salcedo de Caseras. Vamos a ver, fuimos aquí a temas, porque aquí ten que haber algo que sexa temas. Aí, galería, vale. E aparte deso, unha monografía. É dicir, o traballo que eu fixen ali foi unha parte pequena dun proxecto moito máis amplo. Claro, el tiña claro. Claro, estou falando dun caso exemplar, ao meu entender, porque comprometeu tempo diz, moito tempo diz, Chegou un momento en que a muller me decía que ás 12 da noite os sábados estábamos aquí. O alcalde, non é bueno. Comprometeu moito tempo diz, moito entusiasmo, moita ilusión, dele e de outra xente que estaban con ele. E ao mesmo tempo crearon un arquivo e dotaron un técnico. O sea, ali tuveron durante meses persoas traballando, catalogando a documentación que íbamos recuperando. Claro, neste sentido, o Gallá, moitos concellos tiveran feito iso. Non vos digo xa institucións de ámbito máis grande. Claro, a cuestión é, isto é un tema menor, banal, ou damoslle máis importancia. Iso, no fondo, é a cuestión desto, non? Claro, fan falta recursos, para todo fan falta recursos. Se vos vos animades a facer un tema deste tipo, tende claros obxectivos, que é acabar o vosso traballo, publicaros, bueno, que vos sexa meritorio. O primeiro é acabar no tempo razonable, no tempo que vos marque. O segundo, que vos sexa meritorio. Para iso é importante que vos lo publique. Hombre, e logo, se ademais iso vos sirve profesionalmente para, bueno, ti non que tes a vida máis ou menos arranxada, non, sigues en secundaria, estás en secundaria, claro, pero imaginado, este home que ademais é un crack, que dicemos en anos, colle obra, toma unha palabra, e vais a Peroxa e a Vilamarín, e vendelles un proxecto de historiar a emigración nestes dous concellos, entusiasmas aos alcaldes, vai a parco que vai xogar, pero bueno, eso xa sabes ti, acaba atese pronto e defendes, e ademais pillan xusto a tempo, porque, bueno, unha cousa que prometen, Museo de Emigración en 2018, pero estamos en 2021, xusto, e contrátano como técnico ou como xerente do museo. Pois estupendo. Claro, non sempre vai pasar isto. Xa. Bueno, a ver, a ti, a túa formación, os teus coñecementos, ao final, estás utilizando no teu posto de traballo. Sí, claro. Por eso estou tamén. Claro, de eso se trata. Claro, ou se volvemos ao son, que te Vázquez Lijó, doutor de Historia Moderna, e disfruta facendo entrevistas, eu digo, bueno, este sobre un día Ofelio, tira os cascos a cabeza, porque o tipo está totalmente pillado pola fonte oral. Sí, además ten unha facilidade. Eu, cando non sei ti como faz, pero eu, cando me sento con persoas maiores que non coñezo, eu costame moito apearme do vostede. Crear ese vínculo que ten aos 5 minutos do teo, pero xenera unha relación de avó-neto que é algo impresionante. Dice, joder, este tío como faz iso? Non se lle existe ninguén. Pero claro, está aproveitando os seus coñecementos, bueno, incluso a habilidade, non? De botar no lazo e ven para cá que outras non van e tal, pero e aí temos un posto de traballo. Entón, isto é bo. Isto é bo que seades moi prácticos, por ti, Miguel. Como allá todos puderades quedar os de profesores aquí, non? Onde quixerades, pero salvo que esta xente tiña un accidente. Entón, pero procurade... Amortizan a praza, ademais. Sí, claro, aparte de eso. Procurade eso, crear un pouco a necesidade, isto que os políticos fan tamén, non? De ir onde o alcalde ou o concelleiro de tal, mira, eu quero traballar sobre isto, o sea, se vedes a oportunidade, a ver, pedir financiamento o mellor non é o caso, ou sí, pero abre máis portas, facilita. Claro, ti, no teu concello, coñecente, e iso obrigache moitas portas. Eu tamén che pecha alguna, non? Ou se vas de parte da alcaldesa, ou... Non, nunca vou. Non, claro, non vas, bueno, claro. Claro, a cosa distinta da outra. Claro, bueno, pero
En xeral, Claro. Xa por un mesmo, xa, é dicir, eu xa tiña cosas antes, Claro, é dicir, que eu xa tiña parroquias que xa me tiña percorrido, así, pero non. Claro, eu creo que hai tamén moitas veces o que eu vi na experiencia, Eu cando empecé, eu me acordei perfectamente de unha entrevista que eu fixe há moitísimos anos, a fixe na casa dunha señora, foi unha señora, e de feito logo mantuve un vínculo de amizade con ela, porque para mí foi a primeira entrevista e me abriu moitas cousas, non? A segunda tamén a fixe na casa dela, e logo as seguintes, como 5 seguintes, equivoqueime. As fixe nun centro de terceira idade, me di conta que yo era unha porquería, non tenía tempo, e tuve que aguantarme. Entón, tuve moi claro que na que me levara máis tempo, nunca, así, jamás. No. Eu me desplazo a súa casa, primeiro, me traballo moito a persona, é dicir, cando teño perfectamente catalogado o perfil, que se me pode mover, non me vai coller en ninguna, si esta me podo chegar, incluso cando intente despistarme, sei perfectamente onde teño que levarla, non? Entón, sempre estive a traballar, así que me leve varias veces. Nunca vou a unha casa e a semana seguinte vou enfrente, teño que esperar meses, fago separacións, todas estas cousas, así. Pero eu creo que aprendín eso. Primeiro é fundamental a casa deles, e nunca entro directamente a cociña, en a que chova. As miras plantas, e o caso da muller, as árboles, todo o que faga falta. Como se sabes que ten, de verdade, isto pode ser un chorrado, pero non moi. Como se sabes que ten gano, sabes? Dicen, pois que vas a mirar se te plantas vellas. Decir, porque eso xa te abre todo. Sí. Nunca me poño enfrente dun entrevistado, por exemplo, me poño sobre lado, sempre, por exemplo, xo aprendido tamén o tempo. Nunca, entón, soltase. Moi fácil que se solta. Claro, máis que non só por a entrevista que te vai a contar, porque tú máis ou menos pode tardarte máis ou menos, dase outra volta, sino polo que ele te vai ofrecer, te vai quitar eso, o baúl, as fotos. A mellor te pasa polos netos, non pasa nada. Entón, logo vas para atrás e se chosquita. Que iso realmente é un material que, desde o meu punto de vista, é importante conservar, porque a mellor esta persona está conservando, pero a seguinte xeración xa non a conserva, porque a mí me pasou o vino, es decir, de volver a unha casa e xa non estaba. De verdade, non me engañaban, era real, non? Un cambio xeracional ou a típica reforma das casas, iso é terrible. Sí. Eu, por exemplo, me pasou tamén, é dicir, unha casa que tiña bastante confianza e que fun porque era clientela. Entón, o leite e estas cousas. E era unha xente concienciada, carai, que aparte era familia de emigrantes, como digo eu, que tiñan baúl, que tiñan material e tal. É dicir, o material se conservou, moi bien, foi ali. E cando fun a buscar os libros de leite, que os tiraron? 2 conservaron. Claro, me medité leches, por que non lle enfaticei a importancia destes libros ao final? Claro. Os xeitos non vos... A mí é unha puñeta, non? Cando chegas a che din iso, tirei non fai pouco. Pero hai que pensar en positivo, o que temos. Porque ese discurso negativo de perdeuse, non sei que... Eu cheguei ao son no ano 2007, para vivir ali e traballar ali. Como eu cheiraba, que algo tamén que haber, ou un dos tipos que coñeza moita xente, o bibliotecario, tratei de enganchado, dice, non, esa tarde, ou esa non hai maneira, ou non sei que, no 2014 abre no Museo Marea, no 2015 chega a que ten, o que leva atopado ese home, vamos, eu non sei, non? Cada fin de semana que vou ali, mira, parece unha cousa nova. Entón, hai que ser positivos. Logo, claro, o que falta en todo isto é unha rede que o mellor dende o Museo do Pobo ou dende o Arquivo de Migración que dedicasen máis recursos a todo isto, non? Pero bueno, a ver que pasa agora. Eu sei que dicir isto aquí non é moi popular, se tuviera a miña, diría igual. Pero a ver que pasa con ese Museo de Migración Galego, ou Museo Galego de Migración, bueno, que faga avanzar, porque o mellor é un revulsivo, non? E uns por outros, pois, a ver, e aí estaredes vos, ou non de vos, que queredes traballar sobre isto. Claro, que, por exemplo, nese tema tinha topado con xente que ao mellor te podía dar a foto ou ese material, pero queren ver que estés posto en algún sitio, non queren un almacén. Entonces, non é viable, porque
E iso que parece unha tontería, todo ese material que podes facer de mira, opción aí, unha exposición para que lle... Claro, Para aí que esta coñan solución non é conciencia, mala, o sea. porque isto eu non sei quen que Sí, o tema das... Sí, Claro, sí. pero aquí está todo, aquí, porque van engadindo, vale, entón aquí van subindo, a ver, que queredes, deportes, venga, va. E entón aquí sae, pois van metendo todas as fotos, co cal todo o mundo se ve representado. Vale? Claro, que pasa? Que detrás desta foto hai unha ficha cos datos da foto e quen as recolleu. É dicir, vos chegades a Salceda agora, ou seguramente a Tomiño, quero traballar sobre estes temas. Ben, sentaste aí co técnico e ademais, pois eso. Logo, detrás disso vai haber un alcalde, un concelleiro que che abran moitas portas. Claro, iso, cando tes todo iso a favor, é que, claro, o vento sopra che nas velas, non é o mesmo que andar tiradillo. Claro, foi a razón de escoller Coles, porque en Coles tiña o Paco que coñece a todo o mundo porque traballa no servicio de recaudación. Paco, búscame o teléfono de fulano. Xa sei que non é legal, que non pode ficar unha base de datos administrativa para, pero claro, Paco, eu baixaba por ir a tomar un café e deixaba a lista de xente que tiña que localizar. En Valga é un concello moi pequeno. E claro, en Valga tiña de man un dos técnicos de ali que tamén me facía o mesmo traballo. E en Caldas, pois tiña redexados profesores do instituto, do CTI, que viven ali. É que un por outro, claro, nunca me foi tan fácil traballar en Ningures como en Caldas. Como me decía o director do colexio, mira, que a xente que paga a pena coñecela toda, non hai máis. Pero claro, ese foron levando un saúdo. Isto é importante, saber se sodes do sitio no que traballades, tendes moito andado. E senón, pois, irse abrindo o camiño e coñecer o sitio. Claro, Natalia coñece Tomiño. Eu Salceda porque Marco non me levaba. Pero senón hai unha parroquia que emigraron ao río casi todos, que queda lá bastante no interior. En Salceda, sí. No interior? Sí. Valderrubias? Non. É outra, é máis pequena, montañosa, preciosa. Pero eu porque me levou Marcos, senón eu creo que non era capaz de dar chegado ali. Ora, claro, chegamos e fomos a feito. Nunha tarde, recuperamos moitas cartas, varios epistolarios, todo o mundo nos contaba. Claro, iba co alcalde que é un tipo encantador. Un tipo que tiña o día seguinte o cumpleaños da filla. E tiña que estar encima, Marcos, tens que comprar o agasallo para a filla. Porque a muller chamaba, non? E Marcos lá temos que ir a entrevistar, oi tío, que te van botar da casa. Que tampouco se trata de que isto... Claro, cando xeneras esa sinerxia é moito. Quero meter por impositivo. Por iso dos casos malos non vos falo. Que hai poucos, que algún hai, que vos conta Natalia, non? Pero en xeral, se faz un cómputo de ocasións perdidas e ocasións exitosas, pois, ao mellor salíamos que 85 ou 15. Hai xente que che dice, non, que non che deixa, que tal, bueno, pois que vas facer? Non, podes inventalo. Tamén como opción. Cando traballa o fillo? Traballa por turno? Bueno, por outro que non. Si, se vai ir unha tempada, volves a intentalo, ou busca o xeito. O meu estou tratando con especial cariño a un alumno que merece, un chaval encantador, pero é que eu sei que o seu abuelo é o fillo dun líder do sindicato anarquista de Mariñeiro do Son. É que de momento ninguén conseguiu ver os papéis que conserva. E o señor é máis encantador. Non, en 2 ou 3 meses non me pode dicir que a ocasión que hai, o que tú dices, eu traballo e en 2 ou 3 meses o señor vai me ter que contar o que sabe do seu pai por uns papéis que tiña diante. Para lá xa seremos vos amigos, xa me invitou a casa, a miña filha xa xogaron co canto e comprou o neto. Claro, o que pasa é que iso non pode facer en todo o mundo porque non tens tempo material. Claro, isto como todo, viciaste, pero pense de práctica. Pensade iso, nunha tese de 3 anos, comparar espazos microsociais, logo a emigración dos anos 50, 70, porque é onde ides aportar cousas novas, lendo moito menos. Outra cousa, tampouco vos leades todo o que vos mandan os vosos directores de xefe. Acabouse a chapa. Veiga fai unha chea de anos. Necesitamos unha chapa sobre os aspectos deontolóxicos da empresa, porque está sobornando funcionarios.
subindo as notas aos alumnos que No, teñen. eso non. Eu dixeche que o cuidaba, que non tanto. Fai xa uns anos, nunha sesión deste tipo, Veiga recomendoulles con moito sentido común as persoas que estaban formándose non vos leades libros, lédevos os artigos, lédevos esas 20 ou 25 páxinas onde realmente sintetizan o importante. E logo tampouco vos tendes que ler todo o que fixo Miguel Cabo e moito menos Núñez Seixas. Porque é que non vos chegaría a vida, lédevos as dúas ou tres cousas importantes e a facer unha tese. Home, sede un pouco heterodoxos tamén, non? Pues, para isto, ao final, o que estuvamos falando casi máis antropoloxía que historia. Entón, saírse dos marcos que vai chegar un momento no que quen máis saiba da vosa tese e de ser vos, como o vosso tese. A min Núñez puxo-me no camiño. Teste que traballar os libros de registro, os libros de recrutamento. E eu traballei. Claro, eu cheguei un momento e dixen, realmente Núñez alguma vez vería esta documentación. Non sabía que existía, puxo-me no camiño. Pero unha vez que traballas, para que agora, cando levo unha tarde peleando con ela, agora xa sei que zume lle teño que sacar a iso. Iso vai vos pasar. O outro director de tese meu íbame corrixindo por capítulos e dicíame, hombre, aquí podías citarme. E é verdade, sempre que me decía, tampouco me dixo moi ben. Pero sí, hai un traballo magnífico, porque é prácticamente o que hai, sobre a migración de Ourense en Europa, que é a referencia, e logo algúns outros locais, non? Que sí, que é unha referencia que eu citaba menos do que debería. Eu non falo máis, non van allá, de preguntar a cosa. Preguntar, leímos as cantidades, por ir. Hai máis iniciativas municipais dese estilo, de arquivos digitalizados na rede? Seguro que sí. Porque, claro, eu trouxe en bolsas que, puximos así algumas das que me soan, vamos a ver. Era aquí, non? San Sadurniño, detrás desto está o Concello tamén, detrás desto está Manolo González, que é un profesor de secundaria que ten traballado moito sobre cine, imaxen e tal. E en San Sadurniño levan anos recollendo prácticamente toda a memoria do Concello, fundamentalmente mulleres, o que vos decía Natalia vai a misa, gardan a documentación, lembran máis e lembran moito mellor. O sea, é moito máis rendido entrevistar a mulleres. Vale? Incluso para temas de represión, o tipo estuvo fuxido, pero ao final che conta ela máis e contache mellor, e contache como as pasuela, que iso é interesante. Vale? En San Sadurniño, o sea, unha lástima que non veña, que non vai alguén con todo isto que hai e coa cantidad de xente localizable que hai para traballar sobre a migración, os cambios en xeral dese concello dentro dos anos 50 ata os 70 ou 80. Pontedeume, Betanzos, ten que haber moito. Claro, aquí que é a lástima, que ahora mesmo eu vos poda pôr diante unha listaxe de mirade, concellos que están interesados en traballar e que xa hai cousas feitas. Vale? Claro, que non houbera máis tomiños ou máis alcedas de caseras. Todo o que podo ofrecervos é esa listaxe que utilizamos agora de concellos con forte migración a América e que seguro que esa cultura migratoria se mantivo logo para Europa. Claro, é o que Portas é un concello pequeno, moi coñecido, veremos se non sabe tamén no... sobre isto igual tamén en Silencia. En Fariñas, Portas houve un alcalde moi popular, moi coñecido. Moi popular ata que por seus negocios o votaron no Partido Popular. Pero non é Ribadumia, Non, o do Ribadumia tamén. Que posería? Convicto, confeso e se calla la boca. Bueno, Portas é un concello pequeno con moita densidade migratoria. Teñen un bo arquivo. E non vos digo máis. Veña. Pero había un TFG de Portas que dixo Eduardo Reis seguro. Pois, mirad, Portas son poucas parroquias, isto é importante. Valga era pequeno, Tomiño cantas parroquias? 15 grande, 15, ostras. Ten moita poboación e moita extensión. Nada, eso é Estrada, eso é Lugo, non acabades máis. Salvo que collades 2 ou 3,
Imos facer ahora un traballo sobre a emigración mosón. Non imos vaciar os padróns de toda a parroquia. Para que? Temos xa uns indicadores, sabemos cales son as parroquias de máis emigración. Pois iremos 2 ou 3, e acabouse. Ahora, Portas en concello pequeno. Vale. Tiveron moita emigración, e ademais relevante. Incluso no centro se hubo xente de Portas, con, bueno, relevante no centro galego en Bos Aires. Vale. No seu día, por Portas que ao lado de Caldas, entón no seu día eu fixen algo de traballo ali e tal, e ata quedo, creo que teño pola casa, un arquivo dunha familia, pero dunha familia importante, porque un deles chegou a ser un dos líderes do centro galego, Bos Aires. Fotos había dati con pau, fotos moi bonitas, e creo que cartas tamén. Se alguén vos animades, eu paso vos ese material. E poñevos en contacto coa familia, porque o señor debería vivir aínda, porque cando eu entrevistei, este señor era guardia jurado, e, bueno, hai unha carretera que vai dende Caldas a Catoira, e mesmo na subida no monte hai unha canteira, pois era o guardia jurado na canteira, e entón eu iba a entrevistar as noites. Claro, pois eu iba a 10 da noite, volvía unha da mañá ou as 2, ou así, bueno, que María confía en mí, e tal. Pero, bueno, foi así, claro, porque tú dices, non, tuve que adaptar o horario e o espacio no que iba me deixando material, eu iba escaneando. Procurarle, antes de metervos ao louco, se facedes un traballo sobre un concello, collede un onde haxa que rascar un bo arquivo que este catalogado, na actualidade casi todos o están, por estas bolsas das diputacións, e logo que non teña moitas parroquias. Porque, claro, non é o mesmo traballar sobre 6 ou 7 que sobre 15. Entón, iso é importante. Ese non é iso, e debos outro tipo de fontes, os registros de saída, vale, fontes xa do Estado, e a emigración de A, ou comparada. Se vos entusiasma isto dos epistolarios, comparada epistolario, dadelle unha volta, dadelle... Por certo, unha cousa, o máis aburrido que hai, porque ao mellor empezado en casa vos por preguntar, e, bueno, ese último exercicio da práctica que vos propuña, se queredes facelo, tal, o máis aburrido que hai, en xeral, son as cartas de novios. É insufrible, o sea, chegou as 2 ou 3 primeiras, podenche facer gracia, non? É aburridísimo. Outra cousa son as cartas de matrimonio. Aí sí que teño que falar das cousas serias, non? De como xestionas a familia e o proxecto en común. Ahora, de novo, te quiero, me quieres, non sei que, algún besito, pero é aburridísimo. Non son, recuperamos un epistolario deste tipo, que son moitas, e, bueno, polo medio vas sacando algo, pero increíble 2 meses lendo, eu creo que até me empeorou o carácter. Primeiro, como te dixo, non vale xa, casado, non sei que, o que sea, pero que non contaban nada, nin nada dos, era unha relación epistolar, el quedou no Son, e ela moveuse a Carballo, moveuse por diversas localidades, mantiveron a relación que acabou o matrimonio durante 4 anos. Non sei como foron capaces, porque apenas se vían. Logo se casaron, desenvolveron un proxecto de vida en común, e agora temos pendente entrevistar a Alcina. A ver, porque aquilo era aburridísimo. Encima o señor guardou todo. Este sí guardou todo. Pero, bueno, podía tirar o 50%. Con eso tamén. Ahora, claro, menos mal, bromas aparte, menos mal que non tirou nada deso, porque chegarán outras persoas, pois ao mellor vos, neste caso un fotógrafo, que lle interese ver esa documentación para outro tipo de lecturas desas fontes. Vale, e aí que os epistolarios que temos acá, que non son moitos, máis a graxa por aí, pois que eu nesa ficha que vos puxen están estudiados, pero eso non significa que estén recortados. Pódese dar outra volta, e están disponibles. Bueno, algúns deles, que incluso hai a transcripción, pois ben, o arquivo de migración, senón, eu os que teño